Ola a todas e todos. Bueno, pois estou aquí para explicarvos un pouco o sistema que estou empregando agora na miña gaita. Moitos estadesme a preguntar que en que consiste, que entón este é o motivo principal de facer este pequeniño niño, non? Ben, este sabedes o sistema que eu estou a empregar, que é un sistema debuxante que xa tiña feito o Obradoiro Seibanes, se non recordo mal, pois a comezos mediados dos 90, non? Eles fixeron para ter un punteiro grave no mesmo fole que fora, pero non, creo recordar que era un punteiro de regrave, pero non recordo máis a punteiro, non? Ben, este é un poquinho máis grande que o que eu estou a empregar agora habitualmente, vedes a diferencia. Este emprego sobre todo para punteiros máis graves, que teñen unha palleta pois máis longa, non? Entonces, para que quede un toque, non? Que sí, funciona moi ben. Ben, o sistema este, un fol, un pollón moito máis corto, que isto sí que non é ninguna novedade, non? Xa podemos ver nas musas medievais, non? Este tipo de sistema, non? Que ainda teño que cortar un poquinho máis, pero que por lo de agora venme bastante ben. Ben, o sistema debuxante que les tiñan, tiñan esta especie de marquiña aquí de prolocación que eles empregaban, se non é móvil ni nada, non? Eles empregaban simplemente para poñer aquí unha especie de farrapos, o sea, unha doma, non? Pero deume unha idea, non? Dixen, ostras, pero iso podemos facer que sexa unha peza móvil, entonces así conseguir modificar a velocidade de aire e a presión, como, pois, reducindo ou aumentando a cámara, a local, a velocidade será máis rápida ou máis lenta en función de canto abramos ou canto cerramos, non? Ao final é o coñecido como efecto Venturi, non? Eu non son ningún especialista en física, pero, bueno, tedes na rede contido sobre isto para poder ler sobre mecánica de fluidos, etc., non? Ben, cal é o objetivo disto? Sobre todo, ter moita máis facilidade no que é a flexibilidade. A que quero falar con flexibilidade? Pois os cambios de registro, cambios de octava, etc., non? Claro, moita xente pensa que ir ao agudo, non? Pero non é ir ao agudo, sobre todo o dificultoso é ir do agudo ao grave. Nun instrumento de sopro directo, no que tú contratas, por exemplo, directamente ca boca ou cos beizos, non? E co teu aire directo, o instrumento é moito máis sinxela as voltas, non? Podes cambiar incluso a posición da tua boca e tal, para os graves, non? Ter moito máis a grande. Aquí temos o problema ou ventaxa, xa deixo a que cada un decida, non? De que temos un instrumento de sopro asistido, non? Un sopro directo, entón, pouco podemos facer lonxe de a calidade de temperatura que nos emitamos dese aire e despois todo o que fagamos nos dele. Entón, temos que ter a posibilidade de poder controlar dentro do posible o máis que se pode, a redundancia, a emisión do son, e sobre todo iso, para esta flexibilidade, as velocidades, este foi o principal objetivo. Ben, vedes que é bastante simple en canto que está furado e ten marxen, que evidentemente hai que calcular ese marxen para que non toque na palleta. É un corcho que nos podemos mover, subir e baixar, non? Ben, vou a poñer na gaita para que vexades como se fai. Ora, teño fechado de todo. Vedes que lle costa un poquinho volver, non? A ver, podía facelo forzando, cambiando un pouco as velocidades do ar, co brazo, co aire, pero vamos a probar a ver. Sin modificar, abrir un poquinho aquí a ver que pasa.
Vale, vamos a ir a unha nota que sempre adoita dar problemas porque como está construído o punteiro, que sale por detrás, ¿no? Que é para ser re bemol ou do sostenido, como quillades chamarlle, que claro, ao salir por detrás ten un timbre moito máis opaco, moito máis cerradiño. Entón, a nada que aumentas a velocidade do aire, salta o primeiro dos armónicos, ao oitavo, ¿no? Entón, vamos a ver, volvín a fechar de todo, a ver que pasa. Abrir un poquinho aquí. É increíble. Salvajada o que pode influir isto. De verdad que non estou facendo absolutamente nada máis que modificar aquí. Vedelo? É increíble, entón, o cambio que podemos conseguir con algo tan simple como este mecanismo, ¿no? Eu doulle dende aquí as grazas ao Obradoiro Silvano por escoitar sempre as miñas tolerías ao respecto, ¿no? Pero neste caso é algo tan simple e tan funcional. Ben, outra das cousas era que este sistema, se deixabas o punteiro introducido, né, condensaba un pouco de saliva, ¿no? Entonces, tamén é moi bon por isto, ¿no? Desmontas e por iso puxemos este cordón, ¿no? Para que aquí non se escape e así cando guardemos ter a polleta protegida, pero que este respirando, que este dando o ar, ¿no? Entón, este é o sistema. De verdade que non é que se poida facer algo que antes non puideras facer, ¿no? Porque máis ou menos iba facendo con maior ou menor esforzo, pero precisamente aí creo que onde está o quiz da cuestión, ¿no? Precisamente niso, non en reducir o esforzo logo. Se hai algo que sale mal, que pasa moitas veces, a veces ahora que está jugando unha cousa que pasou que fora cousa da miña persona, non do instrumento tanto, ¿no? Que moitas veces, crédeme que había cousas que non só eran cuestión técnica de que tamén, ¿no? Que se estuda, pero hai a veces que determinadas cousas eran por iso, por como chega o aire, ¿no? Quizás a nosa asignatura pendiente, ¿no? Na gaita, ¿no? No teu instrumento de soplo directo é unha necesidade imperiosa, ¿no? O control do aire. Aquí tamén, o que pasa é que o terofol parece que con que chega aire todo o tempo e os requerimentos de operadores veces que non é dun nivel de exigencia tan alto como para ter un control absoluto sobre o aire, ¿no? Cada vez irá máis niso, ¿no? Agora na necesidade disto, ¿no? Os repertorios van mudando, os contextos van mudando, ¿no? Con isto non estou dicindo que sexan mellores ou peores, estou dicindo que é así.